Bos días, raza. Mirad que lugar paradisíaco. Lagoa Esturraña, creo que perdonen os portugueses se non pronuncio ben. Río Áncora. Hoxe decidimos dar unha volta polo entorno da Serra da Arga e descubrir tesouros para compartir con vos nesta zona. E o primeiro que nos encontramos foi esta lagoa, que me imagino que debe de ser usada de verán para vir a pasar aquí o día, bañarse. Creo que xa dixen, este é o río Áncora, que creo que baixa desde por aquí pola Serra da Arga e vai dar a vila Praia Áncora, que é máis conocido. Por aí vamos moito máis cando vamos en coche, non? E viaxamos polo norte de Portugal. Entón, mirad que sitio increíble. Un agua azul, bien, guapo. Como decía, vamos a compartir máis sitios do entorno da Serra da Arga, que polo que estuve explorando ten moitos tesoros que nos vai regalar, tesouros que nos vai regalar. Veña, ata despois.